Deporte e solidariedade volverán a ir da man en Rianxo coa segunda edición da Andaina Solidaria en favor de ASANOC, a Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. Na proba está prevista a participación de máis de 700 persoas. A saída está fixada para as 10:30 da mañá dende a Praza Castelao. Haberá 2 percorridos, un de 4 km de nivel baixo e outro de 10, para aqueles participantes máis preparados. Son 2 recorridos de 2 distancias, unha de 4 km e outra de 11, asequibles para a maioría da xente, con un trazado de dificultad media e dificultad baixa. Cambiouse o tramo do ano anterior. No tramo largo pasaremos por cerca de vilas, cerca da capela de vilas, pero remataremos, como sempre, entrando por o paseo marítimo, chegando á Praza de Castelao. Dende o Concello fan unha chamada a participar nesta proba, cun marcado carácter solidario. Rianxo resposta, Rianxo ven e volcase masivamente con esta actividade. Desde aquí, mandarlle unha vez máis os saúdos a ASANOC, a todo o comercio local que arroupa moito esta actividade, e dar os parabéns tamén á sociedade rianxeira, que é quen de cando hai unha chamada de apoio e de solidaridade, pois acude a esta chamarlle festa do deporte, este encontro deportivo arredor desta causa solidaria que é a que promove a ASANOC e que nos vai congregar este mesmo sábado a todos. Como xa acontecera na primeira edición, o padriño da proba será o deportista paralímpico local Adrián Mosquera. Para mí é un orgullo poder participar en un evento como este, desde o meu lado máis de deportista, xa se cumpleu o cupo de todas as persoas que podían participar, pero por un lado tamén decirlle a todas as persoas que se queiran acercar este vindeiro sábado pola mañán hasta aquí este Rianxo, para botarlle unha ollada a toda esta organización e ver un pouquiño o evento. Se queren tamén donar o que eles consideren para esta asociación. Dende a organización da cita agardan ao menos poder repetir o éxito da primeira edición. O número de participantes xa o superaron, ao esgotarse todas as prazas dispoñibles. Falla agora saber a canto ascenderá finalmente o recadado. O ano pasado entregáronse a ASANOC máis de 12.000 euros.